Hola, moi boas noites, benvidos á Conversa, que hoxe conta nela con Serafín González Prieto, investigador científico do CSIC, o que é o mesmo Consello Superior de Investigacións Científicas, aquí na súa sede, na súa delegación en Galicia. Ademais de ser, moi boas noites, boas noites. Serafín, xa me non te saudaba, iba a dicir que ademais de ser investigador científico, tamén eres presidente da Sociedade Galega de Historia Natural, non é así? Efectivamente. Bueno, pois falarános de ambas as dúas cousas, si tes a ben. Tamén direi que, bueno, no campo da investigación, ti e o teu equipo que dirixes sodes unos auténticos expertos nos temas relacionados cos incendios forestais, o que hai detrás, pero ademais neste momento estades a facer un traballo moi interesante que leva por título algo así como avaliación de técnicas de rexeneración de zonas queimadas, non é así? Efectivamente, esta liña de investigación comezou xa lá polos principios dos anos 90. Primeiro intentouse mirar cales eran os efectos a curto, medio e longo prazo do lume sobre o sistema solo-planta e, unha vez coñecidos cales son eses danos, cales son eses efectos, o que está claro é que en determinadas circunstancias o mellor que hai que facer despois dun incendio é intervir para protexer o solo queimado. Non sempre, depende das características do lume, da zona queimada, da vexetación, da intensidade do lume, pero en determinadas circunstancias a capacidade de rexeneración do sistema solo-planta non é suficientemente rápida e hai que adoptar medidas para protexer ese solo frente á erosión e tamén para evitar que a erosión deses solos queimados provoque escorrentías, avalanchas de auga que cheguen a fontes de captación de auga potable, a encoros, a rías, a ecosistemas acuáticos. Entón hai que buscar unhas medidas que permitan estabilizar eses solos o antes posible. Sobre todo, trataríase de actuar nas zonas nas que a intensidade do lume foi máis severa, nas que a pendente é máis elevada, e nas que o risco, polo tanto, de erosión é máis pronunciado, con posibilidades de que se agraven os seus propios efectos do lume. Moita xente pode pensar que unha vez extinguido o lume xa pasou o peor, pero en determinadas ocasións o peor aínda está por vir, si coinciden unhas chuvias torrenciais pouco tempo despois do lume. Entón hai que protexer ese solo queimado. Para facer un símil que a xente nos pueda entender, si alguén se queima, a primeira medida é protexer a zona queimada, porque o máis mínimo roce agrava o dor e agrava o problema. En zonas queimadas no monte moitas veces hai que protexerlo para evitar eses danos. Cando estás falando, estás describindo unha situación que, desde logo, aos que coñecemos ben as fragas do Eume, cando aconteceu o incendio, eu lémbrome perfectamente que era unha das grandes preocupacións polo que estás contando, ademais por esas pendentes pronunciadas que hai, e porque todas esas cinzas iban a caer nos ríos que circundan e que podía ser, pois eso, un problema gravísimo pois para a fauna, non? Para a fauna fluvial que existe, ademais por donde vai discorrendo o río que era como un regueiro de morte, non? De moitas cousas, é así, verdad? É así, o caso do lume nas fragas do Eume, afortunadamente, foi moi rápido, eso ten un inconveniente e é que queima unha superficie máis extensa, pero canto máis rápido pase, normalmente a severidade coa que afecta o solo é menor, sí. porque a permanencia do lume das altas temperaturas é máis reducida. Ese foi a circunstancia na meirande parte, non en todo, na meirande parte do lume das fragas do Eume, o lume pasou rápido, queimou o sotobosque, matou plantas, matou animais, pero parte da copa das árbores mantívose e eso sirve de paraugas protector que reduce en boa medida os danos posincendio. Sí. Non en todos os lugares, porque a pendente foi moi pronunciada, ou a pendente moi pronunciada, claro. En algúns lugares houbo arrastre que se tentou minimizar e controlar precisamente con estes sistemas de actuación posemerxencia para protexer estes solos, que pode ser aplicar unha cuberta de palla, como unha alfombra de palla, que protexe o solo do impacto directo da chuvia. Tamén se instalaron algúns biorrollos que reteñen a erosión deses sedimentos, pero en liñas xerais, afortunadamente, o lume das fragas do Eume foi de severidade media ou baixa. Sin embargo, hai tamén moitos outros lumes que ás veces pasan máis desapercibidos, malia que tamén afectan a parques naturais, como na contorna do Parque do Invernadeiro en Ourense ou no Parque da Baixa Limia da Serra do Xurés, na que os lumes son moito máis reiterativos. Iso supón un agravante. Un lume normalmente causa problemas, pero se a taxa de recurrencias dos lumes é moi elevado, simplemente non se consigue recuperar o sistema, non lle dá tempo ao ecosistema a recuperarse. E entra nunha espiral de degradación acelerada que supón unha perda de productividade e unha perda de servicios que os ecosistemas forestais nos suministran aos homes. Ajá. Os estudios que facedes vosotros desde o punto de vista científico, moi a fondo, moi rigurosos, como non podía ser de outro xeito, que nes vos adicades á investigación, son tidos logo en conta polas administracións para adoptar as medidas correctoras unha vez que aconteceu ese accidente, ou queda aí un pouco en papel mollado, como se houberan tirado cisternas de auga por riba dos vosos informes? Non o están a empregar todo o que nós quixéramos, dende os sistemas expertos de avaliación de risco para predecir cando vai haber ese maior risco, que se ten feito no noso grupo en colaboración coa Universidade de Santiago. Ah, tamén estudiades o que son predicións de riscos. Sí, hai unha ferramenta informática que predice eses riscos, que está especificamente desenvolvida para Galicia e que lamentablemente aínda hoxe non se está a empregar, e nestas recomendacións de que se debe de actuar inmediatamente, últimamente comeza a darse os primeiros pasos. Últimamente, quere dicir, nos últimos 3 ou 4 anos xa despois da vaga de lumes no ano 2006 na franxa litoral, comezouse a falar de que había que adoptar medidas de restauración posincendio, a sensibilizar un poquiño aos que teñan capacidade de decisión, e despois do lume preto do Invernadeiro, do Parque Natural do Invernadeiro en Ourense, en Laza, xa se comenzaron a adoptar por primeira vez unhas medidas de protección, despois tamén nos incendios de Boiro, etc. Pouco a pouco, pero non se está a intervir todo o que se debera. Tamén hai dúas cousas que hai que decir. En primeiro lugar, non se está a actuar en todos os sitios que se debera, pero tamén, mentras haxa unha taxa de lumes tan elevadísima en Galicia, unha superficie queimada tan alta cada ano, vai a ser económicamente e humanamente moi, moi difícil poder protexelo todo despois. Invístese moitos cartos en extinción, demasiado pouco en recuperación posterior, e o certo é que nós neste momento sabemos que é o que habería que facer. Hai unha técnica que xa estivo avaliada en Estados Unidos, que a nós dubidábamos si sería eficaz nas condicións climáticas de Galicia, e é extraordinariamente eficaz, é dispoñer unha capa de palla sobre o solo queimado, cando queda o solo completamente espido. Quero dicir, si hai un lume nun piñeiral e despois a copa non se queimou e cae a pinocha no chan, fai o mesmo efecto porque o protexe. Pero nunha zona na que a vexetación se queimou completamente, ben porque fora de mato e quedou consumida, ou ben porque arderon as copas das árbores e queda o solo espido, si se aplica unha capa, unha alfombra de palla, a reducción da erosión é do 90%. Aguanta en condicións de elevadísima pluviometría, incluso con 3.000 litros de auga por metro cuadrado ano, en zonas de montaña, 1.600 metros, a palla entrelázase, queda pegada contra o solo e o protexe con moita eficacia. Como se pega? Por curiosidade. Queda entrelazado, as fibras son longas, quedan entrelazadas unhas con outras, ás veces elas solo botalas, asentan. Algunha pode a mover o vento, pero tenden a quedar entrelazadas, e a pouco que haxa algo de humedade, quedan adheridas, quedan pegadas na superficie e o protexen moi ben. Sabemos que funciona dun xeito extraordinario, somos capaces de reducir a taxa de erosión en máis dun 90%. Cal é o problema? O problema é que as doses que nos estamos a aplicar á palla é entre 200 gramos, 250 por metro cuadrado. Eso parece pouco, pero son 2 toneladas ou 2,5 toneladas por hectárea. En un lume de 1.700 hectáreas, de seguida nos poñemos en cifras de 3.000, 4.000 toneladas de palla. O coste económico de transportala e aplicala sería xigantesco. E utilizando esas cantidades tan elevadas de palla, incluso poderíamos estar a competir coa alimentación animal e coa utilización de palla para outras vías. Entón, nós que estamos en estes momentos, e precisamente sabemos que funciona moi ben, estamos intentando minimizar a cantidade de palla, ver cal é o mínimo que funcionaría para reducir na maior parte posible a taxa de erosión. Porque senón sabemos que eso non se pode, non é viable aplicalo en grandes incendios. Xa. Serafín, cóntame, vosotros xa que estudiades tan a fondo, é dicir, as necesidades que se dan unha vez que se produciu o incendio, imaxínome que tamén estudiaredes en parte, inda que non seña o obxecto principal do voso estudio, a que se deben esas causas dos incendios? E íbache preguntar, para que te molles un pouco, a túa opinión ao respecto dunha afirmación que nunha ocasión me dixo a min, fai pouco tempo, fai pouco máis dun ano, un home que se dedicou á política durante moitos anos aquí en Galicia, un persoeiro que ocupou importantísimos postos políticos, de representación, no que dicía que os incendios aquí en Galicia nunca se darían rematado porque había moitos intereses económicos, pero sobre todo no que eran nos medios que se poñían ao alcance para a extinción dos incendios unha vez que se producían. Se refería á contratación de helicópteros, de moitos medios técnicos e tamén humanos. Tú pensas que realmente existen esos intereses económicos, máis alá do que sempre se fala da madeira queimada e demais, sino simplemente polo tema de extinción? Tú compartes esa opinión? Entendo que eso foi un risco. Nós témolo dito en ocasións que se estaba, sobre todo a partir do ano 1990, 1991, co grande investimento que se comezou a facer en tarefas de extinción, empezamos a dicir que eso era preocupante, porque se estaba a crear unha economía do lume, unha economía en torno ao lume. Nós sempre defenderemos que habería que investir sobre todo na prevención e en erradicar as causas sociolóxicas do lume, porque se levan 25 anos investindo enormes cantidades de diñeiro na extinción, pero non en sensibilizar as capas de cidadanía que provocan eses lumes. E tamén hai afirmacións de responsables da Xunta de Galicia que din que en Galicia hai entre 5.000 e 7.000 incendiarios. Hai que ter en conta que cada un deles nos costa ao redor de 6.000 euros anuais, entón o que habería que cambiar a dinámica. 6.000 euros anuais por incendiario, dices. máis ou menos, sí. As tarefas que só en gastos de extinción, non estou a ter en conta os danos ecolóxicos e a perda de vidas humanas. Estamos falando entonces entre 30 e 42 millóns de euros, de euros, non? Anualmente, sí. É unha cifra moi elevada, que se está a xestionar aí, que está a esgotar os recursos de conservación de natureza, de protección do medio ambiente. Entón, hai unha economía do lume, sí, fóronse creando intereses ao redor, pero tamén sigue sin actuarse na socioloxía, na base sociolóxica que está a levar que haxa moitos lumes, sobre todo en determinadas zonas nas que hai unha tasa de incidencia elevadísima, e non se fixo ningunha campaña de sensibilización e de corrección desas actitudes. Si nunha zona na que hai recurrentemente moitos lumes, en lugar de investir X en extinción, investimos esa mesma cantidade en promocionar un crecemento sustentable da gandería extensiva, do sector forestal, investimento que mellore a calidade de vida da xente en xeral de moitas serras, que é onde se producen recurrentemente os lumes, os grandes lumes en Galicia. Hai que cambiar de ese modelo. Sí, é un risco grande os intereses económicos creados ao redor da extinción. E ademais, estás falando da incidentalidade, non?, que se dá en Galicia, entre outras cousas por tamén a extensión do bosque, a superficie afectada, non?, que se dá, pero según os meus datos, a metade dos incendios forestais que se producen en todo o Estado español, a metade prodúcense en Galicia, é así, non? É así. Entre o 45 e o 50% de todos os lumes que hai en España se concentran en Galicia. Certo é que Galicia ten unha porcentaxe de superficie forestal máis elevada que no resto de España. Claro. Pero, malia todo, a superficie forestal de Galicia. E sobre todo a climatoloxía en Galicia non explican esa taxa incendiaria. De feito, Galicia é a nivel europeo unha das zonas con maior taxa de incendios, de número de incendios, de superficie queimada recurrentemente. Eso non é lóxico por condicións climáticas, eso deriva dunha utilización histórica do lume dende hai 6.000 ou tal vez 8.000 anos, que se está empregando como ferramenta agrícola e gandeira para controlar o mato, a maleza, para queimar restrebes, etc., pero que se leve empregando dende hai 6.000 ou 8.000 anos non quere dicir que sexa unha boa idea nin sexa unha boa ferramenta. Entón, está a xenerar un empobrecemento dos nosos ecosistemas por esa tasa tan elevada de lumes. É que, bueno, estaba mirando aquí un dato que anduve buscando que no que dice que o 68% do suelo forestal de Galicia corresponde a montes de titularidade privada. E digo eu, sendo así, imaxínome que o feito que esa porcentaxe tan elevada de propiedade privada polo feito de que tamén hoxe en día nas zonas rurais hai un gran éxodo da poboación xoven hacia outros lugares e polo tanto quedan na meirande parte tan só persoas de avanzada idade, tamén sexa complicado que manteñan ben en boas condicións esos montes, non? Efectivamente, é un dos problemas o envellecemento da poboación rural, que non ten dificultades para controlar a apertura de camiños que normalmente empregaban, etc. Pero eso hai que resolvelo de outro xeito, hai que resolvelo actuando en prevención, axudándolle a mantelo e a sustituir o emprego tradicional do lume, que sobre todo nestes casos, ademais, que cada vez é máis doado que se lles descontrole, porque son persoas de idade que non o poden manexar, buscar outras medidas que lle permitan, pois, ese desenvolvemento e que tamén a medio prazo poda servir para reverter a situación de despoboamento dese medio rural. Claro. E iso é o cara onde se debería de actuar. Hai que sacar cartos da extinción para, sobre todo para a prevención, para investir no desenvolvemento desas zonas. Evidentemente, hai que manter cartos en extinción porque sempre haberá algún lume, e despois hai que para outros usos, para outros usos do monte, como dicías antes, para outros usos da gandería extensiva, da gandería extensiva, do sector forestal, ¿no? Turismo rural, un aproveitamento e unha riqueza. Hai que manter unha parte dos recursos, evidentemente, na extinción, e hai que incrementar moito, posiblemente na mesma proporción que na prevención, hai que aumentar moito na restauración, na medida de protección posterior do solo queimado. Eu normalmente emprego un símil para que a xente nos entenda, porque a xente di, bueno, queimouse a vexetación, queimouse un pouco o solo, e que importancia ten eso? Eu sempre lles digo que o solo son os cimentos de todos os ecosistemas forestais e de todos os ecosistemas terrestres, tamén dos agrícolas. Se alguén empeza a facer reformas na súa casa e pica nun tabique divisorio, os veciños estarán tranquilos máis alá das molestias do ruido. Pero se empeza a picar nunha viga maestra ou baixa ao garaxe e empeza a bater cun martillo neumático contra as columnas que sosteñen o edificio, todo o mundo se preocuparía porque alteraría todo o edificio. Se derrumbaría. Exactamente pois os solos son os cimentos dos ecosistemas terrestres. Dependemos deles, e se unha vez danados, recupéranse de xeito moi, moi lento, a escalas de séculos. Bueno, vexo, nos botaríamos falando toda a entrevista e moito máis tempo, pero déchesnos unhas pinceladas polo menos para saber cales son esos graves problemas que atinxen a nosa masa forestal, esa riqueza inxente que temos nos montes, pero non quería deixar pasar a oportunidade, como presidente que eres da Sociedade Galega de Historia Natural, que nos contes a que se adica esta sociedade, que é, cales obxectivos ten, e tamén vencellado a eso un tema que sei que vos preocupa de xeito especial hoxe en día, que estes a traballar moi activamente, que é o da famosa explotación da mina de Corcoesto, non? Na costa da Morte. Contanos primeiro da Sociedade Galega de Historia Natural, os obxectivos. Pois a Sociedade Galega de Historia Natural naceu hai 40 anos, cumpliremos eses 40 anos o mes que vén. Polo tanto, sodes unha das máis antigas, me A máis antiga de Galicia e unha das máis antigas a nivel de España na defensa ambiental, e adicámonos estatutariamente a estudiar. Divulgar e defender o patrimonio natural galego de xeito que non é pouca cousa. Non é pouca cousa, nada máis e nada menos. Estudiar, divulgar e defender o patrimonio natural galego de xeito independente, e levamos así 40 anos. Como ben indicabas, unha dos temas nos que estamos a intervir máis activamente nos últimos meses é o tema da polémica mina de ouro que se quere abrir en Corcoesto, que efectivamente se presenta como unha posibilidade económica e de emprego para persoas da contorna, e o que nós vemos é que, aparte de eses beneficios económicos e sociolaborais que aí habería, pois que hai uns riscos ambientais que ao noso xuicio non se avaliaron de xeito adecuado no momento do estudio de impacto ambiental. Entón, nesa mina, efectivamente. Quen é culpable de que non se estudiaran? Os estudios de impacto ambiental tenos que facer a empresa, neste caso unha empresa canadiana, Edgewater Exploration, e ten que presentalos á Consellería de Medio Ambiente e Territorio e Infraestructuras, que é a que ten as competencias na avaliación de impacto ambiental. O certo é que preténdese facer unha explotación a ceo aberto dunha superficie equivalente a máis de 500 campos de fútbol, e o problema é que hai ouro, pero en pequenas cantidades. Na mina hai probablemente para encher un camión de ouro, unhas 34 toneladas. Tan só. Tan só, 34 toneladas e eso de ouro. Resulta rentable incluso, penso eu, á empresa. Cos precios de ouro Si hai tan pouca cantidade. Cos precios de ouro do ouro tan altos e empregando medios moi pouco respetuosos, como é grande minería a ceo aberto e emprego masivo de cianuro. Falas de 500 campos de fútbol. 500 campos de fútbol. Salvajada. Para extraer un camión de ouro haberá que remexer o equivalente a 4 millóns de camións de rochas e de terra para extraelo, e por cada quilo de ouro pretenden empregar do orden de 128, 130 kilos de cianuro. Ademais dese risco do transporte de O sea, cianuro. Que habría problema non só o que queda aí, eso da desfeita a ceo aberto, como dices ti, como temos visto aquí en Galicia, en tantos lugares, por exemplo no Caurel, mesmamente as canteiras, non, abertas a ceo aberto. Fai uns días eu andaba por alí e asústache a veces ver nese entorno paisaxístico tan fermoso, pois esa aberración, non, da man do home, pero polo que me estás contando, aparte de eso, tamén habería efecto que podía ser pa saúde das persoas, non? Para a saúde das persoas, porque ao contrario, esas grandes canteiras louseiras no Courel, en Valdeorras, que teñen un impacto paisaxístico, neste caso que ademais vanse empregar produtos químicos moi perigosos, como é o cianuro, en grandes cantidades, 4.500 toneladas de cianuro, sosa cáustica, ácido clorhídrico, e ademais o principal problema, probablemente, é o derivado das enormes cantidades de arsénico que hai aí. As mesmas causas xeolóxicas que fan que aí haxa un pouquiño de ouro, fan que haxa moitísimo máis arsénico. Por cada gramo de ouro hai un cuarto quilo de arsénico. E o problema é que ao triturar as rochas para extraer o ouro, vais a aumentar moitísimo a solubilidade do arsénico contido ata agora e inmobilizado no interior das rochas. E o arsénico é un elemento que necesitamos en moi pequenas cantidades, pero que por enriba delas é extraordinariamente venenoso. Pode provocar episodios de envenenamento agudo e tamén crónico, con cancros, etc. E o problema é que vaise a triturar a tamaño fariña o equivalente a 8.400 toneladas de arsénico, que quedarán nunha xigantesca balsa e que pouco a pouco irá lixiviando. E iso nunha zona na que xa hai problemas naturais por niveis relativamente elevados de arsénico. Si agravamos a solubilidade dese arsénico, estaremos poñendo en perigo a saúde das persoas. De feito, hai varias pequenos núcleos que se están abastecendo con auga que non é potable polos niveis de arsénico. Estiveron bebendo ata hai un mes, en que polas nosas xestións a Xunta de Galicia decidiu que había que intervir, que hai uns niveis de arsénico perigosos para a saúde humana, e hai que ter en conta tamén os efectos do po polas voaduras da minería e a infiltración de arsénico coas augas, os efectos que podría ter na agricultura, na gandería, na pesca, no marisqueo e no sector turístico tamén de toda a zona do río Anllóns, Ponteceso, Cabana e Corme, Laxe. Entón, hai uns efectos que non foron avaliados de xeito razoable e que se está a minimizar. Por eso nos opoñemos a esa declaración de impacto ambiental positivo e pedimos que se faga unha nova avaliación, non en base ás nosas opinións, porque serían cuestionables, sino en base a estudios científicos de compañeiros nosos no Instituto de Investigacións Mariñas do CSIC en Vigo, da Universidade de Vigo e da Universidade de Santiago de Compostela, que alertan deses problemas dos niveis elevados de arsénico. Pois, Serafín, con esta última explicación e vendo o comprometido que estás ti na defensa medioambiental, é dicir, tanto a través da sociedade que ti mesmo presides, a Sociedade Galega de Historia Natural, como co teu traballo cotiá, de buscar solucións a ese drama que supoñen os incendios forestais, ahora que estamos comezando, como quen di, o verán, pois agradecémosche de verdade que sigas nesa tarefa, nese camiño, porque será para o ben de todos nós, para o ben de toda Galicia. Así que graciñas por a túa dedicación e graciñas polo tempo que compartiches hoxe conmigo mesmo e cos nosos telespectadores. Gracias, de verdad. Gracias a vos por esta oportunidade de falar e de expoñer o que facemos. Pois un placer. A todos vostedes tamén un auténtico placer haber compartido unha noite máis a conversa. Moitas gracias de corazón. Xa saben, cando se vayan á cama, por favor, deséxolles que teñan felices e dulces sonos, porque xa saben vostedes que sempre debemos de soñar.